a long-felt desire. They are drunk with demonic delusions in an ocean of joy, in an ocean of joy. Estamos aquí con Ivo Bando, representante e propietario da tenda Snappers no Grove. Vai nos explicar un pouco polo miúdo cales son os produtos que trae aquí a este festival, que nos diga el de forma máis desmenuzada cales son as súas características e o éxito en demanda. Bueno, pois aquí trouxemos unha pequena muestra de tablas, de premios e algo de roupa e un pouco de inventos, alguna funda e tal, para enseñar o que traballamos na tienda. Normalmente máis traballamos e isto, aparte un pouco skate, pero como xa hai máis xente que o trae, non trouxe ninguna muestra, pero bueno, traballamos todo relacionado co mundo do surf, o skate e o scooter, que está bastante de moda e traballámoslo bastante ben. Aquí temos tablas desde marcas como Semente, Los, Clayton e alguna feita na casa. Despois un poquinho de todo, de roupa e de todas as marcas, desde Volcom, Pirabón, Bisla, Circa, DC, Vans, vamos, un poquinho do que máis se move. Últimamente estades vos vinculando máis a cada acto cultural deportivo, sempre tendes un... Sí, procuramos presentar, que se nos conozca, enseñar o produto que temos. Procuramos movernos, intentar traballar sentidos que formades xa parte do que o surf, o skate, que contan con vos. Sí, hombre, sempre que hai un evento nos chaman, sempre participamos, aportando ben premios, colaborando ou faga falta, sí. Levamos desde 2009 coa tienda e, bueno, creo que intentamos en parte corresponder co que nos dan a xente que ven tanto a playa como a patinar. Debemos decir, en beneficio del, que hoxe participou no Festival de Longboard con resultados bastante destacables, e naqueña de vergoña de decilo, pero non trae o trofeo, pero sabemos que accedeu a puestos de honor. É vergoñante que o diga eu, pero é así. Nada, saludamos ao amigo Bando e deseamolle que lle vaya ben na tenda e para ele e para toda a súa familia. Moi ben, pois moitas gracias por esta oportunidade.